Por la paloma que hay en... ¿Por allí? ¿Por dónde va el corrido? Estamos en esta marcha simbólica de enterro do patriarcado. É evidente que esa estruturación, esa desigualdade que significa o patriarcado está na orixe de moitos dos problemas que logo cotidianamente sufren as mulleres, está na orixe da violencia de xénero, está na orixe da desigualdade entre homens e mulleres. Mañá é o día contra a violencia de xénero, unha violencia que sigue enquistada, demasiado enquistada na nosa sociedade e que é necesario seguir combatindo, ¿no? Combatindo desde logo socialmente nas rúas e tamén desde as institucións, ¿no? E nós, de logo, pues, queríamos facer tamén, como Bloque Nacionalista Galego, un chamamento, ¿no? A modificar a política que neste momento ten o Partido Popular de precisamente orzamentar de alguna maneira adecuadamente, ¿verdad? Pues, o que necesita este fenómeno para, por lo menos, acudir en auxilio das persoas que son víctimas das mulleres, ¿no? Mais ainda nun contexto de crise económica, que todos sabemos que eso significa que as mulleres teñen máis niveles de paro, que teñen os peores empregos, máis precariedade e, polo tanto, máis dificultades para actuar libremente frente a esa violencia, ¿no? Polo tanto, razón de máis para reforzar, se acabe, pois, o apoio institucional ás víctimas de violencia. Bueno, podíamos decir aquilo de violencia machista nunca máis, ¿no? Onde a ese silencio que simboliza esta folla en branco que moitas mulleres xa non puideron escribir, que moitas mulleres xa non puideron facer chegar as súas persoas amigas, as súas persoas queridas, con esa simboloxía, dou-vos a palabra a todas as persoas que queirades para que soterredes vós tamén o que queirades a continuación. Subides e soterrades o que queirades, xunto xa digo con esta inicial, non ao silencio, si a outras palabras, a outro mundo. Bueno, pues todos e todas temos moitísimo que soterrar. Empezamos simbólicamente, quen queira que veña soterrar algo tamén. Soterramos a Biblia, as Biblias, por misóxinas, por antifeministas e por asfixiármonos. Eu quero poñer así sobre a mesa, non? Bueno, sobre este grupo de xente, pois unhas cuantas reflexións que queremos facer, pois como feministas, sobre todo, pois para posibilitar o soterramento real do patriarcado, non? Porque parece que nos últimos tempos xa non é que ni siquiera teña un pequeno catarro, sino que parece que cada vez goza de mellor saúde, non? Entón, nos queremos, ojalá, vale, que en breve consigamos soterrar definitivamente o patriarcado. Queremos eso, quero poñer pues, algún dos datos de cal é a situación neste momento no mundo para as mulleres, ¿no? No mundo, o 98% das riquezas están en mans de homes, están en mans dos homes. Só o 2% da riqueza do mundo pertence ás mulleres, pertencenos ás mulleres. Do total da terra do mundo que ten dono, e digo dono porque basicamente son donos, só o 1% é posuída polas mulleres. As 225 persoas máis ricas do mundo que acumulan o mesmo capital que 2.500 millóns das persoas máis pobres, pois, deste dato, destas 225 mulleres, verifícase que son todos varóns.
é que dos 2.500 millóns máis pobres, o 80% somos mulleres. O patriarcado, isto que intentamos soterrar hoxe, non é só inimigo das mulleres, é inimigo de toda a humanidade. O patriarcado é unha cultura, unha civilización, un sistema económico, político, legal, un sistema científico, mas acima de todo, sobre todo, o sistema patriarcal é un sistema de poder. Un poder que se manifesta en todos os lugares, en todas as institucións, todas as persoas, nos hábitos cotidianos que temos, as culturas, as religións, as ideoloxías e mesmo, por desgraza para as propias mulleres, en moitas mulleres. Se a fraternidade é o pacto entre varóns, entre os homes, a sororidade é o pacto entre mulleres, ese pacto que temos construído desde o feminismo entre as mulleres para intentar posibilitar o soterramento do patriarcado. Nós, desde MNX, hoxe, queremos facer un chamado, sobre todo, porque consideramos que a ofensiva patriarcal sintúanos agora mesmo nunha especie de día da marmota e máis unha vez vémonos na necesidade de defender o que consideramos un ridículo mínimo sobre os nosos direitos básicos como mulleres. Históricamente, temos conseguido cousas, pero continúan a sernos negados eses direitos básicos. Creemos que é tempo de organizarnos para xerir a raiva, a impotencia e o medo. Creemos que é tempo de construirmos algo transformativo, que é tempo da acción directa, dunha estrategia política abertamente antipatriarcal e antineoliberal. Creemos que son tempos de alianzas e de traballar en rede entre todas as feministas. Creemos que temos que multiplicar o alcance de cada unha das nosas accións individuais. Temos escollas, e mesmo que as fagamos en reflectir, estamos escollendo. Nos escollemos soterrar o patriarcado e por eso creemos que temos, desde o feminismo, que comezar a traballar en rede. Por soterrar moitos libros de texto e, como non, tamén moitas liñas que estánse a difundir da actuación con eses libros e con todos eses idearios que se siguen a manter e que verdadeiramente moitas veces están na base da violencia deses nenos e nenas que serán os futuros homes e mulleres do día de mañá. E tamén, como non, quero lembrar aquí o novo proxecto que están a levar a cabo sobre as taxas judiciais, porque vai a impedir que moitísimas mulleres poidan levar adiante todo o proceso de denuncia sobre a violencia que están a sofrer. Soterrar ben fondo, baixo moitos metros de terra ben preta, as palabras, os silenzos e as olladas que serven para magoar, para desprezar, para humillar, para debilitar, para dominar, para someter. E así deixar espazo e tempo as palabras, os silenzos e as olladas do respecto, da amistade, da xenerosidade, do amor. E logo deste soterramento, bailemos sobre a súa tumba e fágase a luz. Creo que para conseguirmos enterrar o patriarcado deberemos enterrar con él o sistema capitalista. Penso que sin a división sexual do traballo o sistema capitalista non seremos nunca capaces de conseguirmos un modelo diferente no que a vida das persoas este no centro, no que as políticas se fagan tendo en conta a vida das persoas, revalorizando os cuidados, revalorizando todos os tipos das actividades humanas alén daquelas que están remuneradas. Entón, pois soterremos hoxe o capitalismo para así poder de verdade soterrar o patriarcado. Soterrar calquer espacio, calquer momento machista, micromachista, soterrar calquer valor que na educación, no ensino, na familia, no círculo de amistades, provoquen as mulleres, en calquer muller, a desigualdade, ao seu sometamento a esta sociedade, aos clichés. Soterrar todos os clichés sexuais, os estereotipos, e valoremos a diversidade, a liberdade das persoas e a capacidade temos de decidir e de estar en este mundo. Eu quería soterrar
enterrar só dúas cousas. Unha, a primeira, o masculino xenérico, que debe desaparecer de todas partes, igual que o sexismo na linguaxe. Na prensa, que além dos anuncios de prostitución tamén está no canon de derechos dos feministas. E celebrar que deixamos aquí soterrado simbolicamente o patriarcado, mas que continuaremos a soterralo día a día, todos os días do ano. Obrigada.